Música, aplausos e alegría no ula. Ninguén queda a marxe das festas de Nadal neste hospital de Lugo. Para que todos poidan compartir a ledicia do Nadal, organizáronse moitas actividades e colaboraron moitas persoas. Unos certámenes de postales, empezamos con eso. También tenemos un certamen, vamos con el cuarto certamen de ornamentación navideña. Los profesionales se vuelcan en transformar con la magia de la Navidad, imprimirle la alegría y el colorido que ello da. También tenemos eventos musicales, de magia, de teatro, cuentacuentos. Intentamos recrear así como unha casiña, en este caso, este ano, como unha casiña de chocolate de Hansel y Gretel, con todas os adornos para que os nenos estuveran, bueno, aunque son a maioría son bebés recién nacidos, pero as súas familias que se vean en un ambiente navideño dentro do posible. Hoxe hai concerto de Agustín Cavado. Son baladas que sempre as paso a castelán. Casi non me gusta nada cantar en inglés. E depois, bueno, ao final, vou poñer unha pincelada de rockera. A ver se me deixan, o volumen non se vai moito para arriba. Vou acabar con un pouco de rock, o que me gusta a mí. Felicitando as festas, o novo ano, e que estamos todos xuntos. Na actuación acompañárono a súa filla Lara e Luis González, psiquiatra do hospital e guitarrista do grupo Full Makers. Agustín é cantante afeccionado e tamén informático do hospital. Tocoume traballar o fin de ano, tocoume traballar o de noite boa e damas tuben de guardia. O bo facer do persoal sanitario é fundamental para a curación dos doentes, pero contan coa axuda doutros profesionais. O Servizo de Humanización traballa no benestar dos doentes e das súas familias. La enfermedad hay que afrontarla, pero con una sonrisa y con una mirada de aliento y calidez vamos mejor, con buena comunicación, empatía y un buen rollo, como se suele decir. Doentes, familias e traballadores do hospital son unánimes. A música serve de terapia. Estuvo moi ben esta actuación. É unha diversión que está moi ben. E hai que advertir aos enfermos tamén, porque eu comprendo que tamén ten derecho a vivir e a ter alguna cosa bonita, porque algo já pasamos bastante mal en os quirófanos. Ben, ben, está moi ben, está moi ben, sí, está, anima, anima, home, non, aquí os ánimos, bueno, é un pouco un contraste, non, entón, pero bueno, en xeral está unha cosa moi positiva, eu creo que é positivo, sí. O dúo entre pai e filla é genial, pareceme unha maneira moi sana de acercar aos pacientes, que había moitos pacientes vendo, e, bueno, de facer cousas distintas dentro do hospital. Moi ben, a verdad que contento, non sabía incluso que este compañeiro era tan artista, así que genial, penso que é unha boa iniciativa. É un poquinho triste, non, ter que estar hospitalizado, pero bueno, tamén non é o mesmo estar sin ilusión que ter pois a mellor alguén que te anima o día, e que te fai rir ou que te fai simplemente pasar o mellor. 2018 comezou con Bope no Ula, onde se agarda agora a chegada dos Reis Magos.